O pasado xoves tivo lugar na Casa de Cultura de Chantada un pleno ordinario do Consello Regulador da Indicación Xeográfica Protexida Castaña de Galicia. O obxectivo deste organismo é continuar a súa tarefa de estruturación do sector, o tempo que a promoción do produto e levar a cabo a certificación e control. O número de empresas e profesionais do sector en Galicia non é moi alto, pero si o seu volume de negocio nalgúns casos e sobre todo o potencial. O chantadino Miguel Areán está á fronte da empresa Miguel Areán e Hijos, situada no polígono dos Acibros e dedicada á venta e procesamento da castaña galega. É tamén vogal do Consello Regulador reunido a pasada semana na Vila nunha das súas convocatorias habituais. Na sesión de carácter ordinario debatéronse diversos aspectos que afectan o sector. Moitos asuntos de trámite do día a día da IXP e tamén, un dos aspectos que máis nos gustou nese pleno foi a asistencia do secretario xeral de Medio Rural mediante o que se nos comunicou unha serie de accións que se van tomar por parte da Consellería para apoio e intentar obter unhas melloras no sector da castaña. Despois tamén planificamos un pouco as accións a tomar de cara agora á próxima campaña de outono do 2014. Pese que aínda quedan moitos pasos de cara a espallar a profesionalización do sector, percíbese que existe un crecemento. Afortunadamente, cada vez se fala máis da castaña, pero despois a realidade é que un crecemento real non o hai. Esperemos que sí que, a través de IXP, a través de medidas que toma a Consellería, porque parece ser que, dende a actual xente que ocupa os cargos relevantes na Consellería, se nos tomou en consideración nos últimos 20 anos, se nos está empezando a facer caso, non? Se recuperará a produción, aumentará a produción e aumentará calidade. Sobre a mesa, os representantes do sector da castaña tamén puxeron algunhas das súas principais problemáticas. É obvio que no interior de Galicia non é un problema exclusivo da castaña, senón de outros cultivos, é o envellecemento do rural e, entonces, en moitos casos, o estado de abandono no que se encontran algúns outros. É certo que un pouquiño con esta moda do castiñeiro, algúns outros se están recuperando e agora mesmo a idea é que en base a este cariño especial que hai por parte da Consellería facer novas plantacións orientadas a unha produción profesionalizada, unha produción de calidad que nos permita competir de igual a igual con outros actores nos mercados internacionais que de momento son os que absorben a castaña, non? Agora mesmo temos unha competencia desleal importantísima, algunha xente que non é profesional de nada, tamén intenta aproveitar a coyuntura existente gracias a que hai un pouquiño de falta de mercancía nun dos maiores actores internacionais do noso sector, que é Italia. Eso repercute en que a mercancía vai ao mellor un pouquiño máis buscada, pero eso é unha situación coyuntural, non é unha situación estructural.